A chegada de Feijóo ao goberno, eu cualificaría a política lingüística que temos desde aquela ata hoxe de política lingüística regresiva. Cando chegou a democracia a España, Galicia era a comunidade con maior proporción de falantes de lingua propia. É dicir, nos partíamos con esa vantaxe e desde aquela ata hoxe o único que fixemos foi perder falantes, consecuencia desas políticas lingüísticas que comentaba, pois iso, primeiro de baixa intensidade, pero logo xa directamente regresivas. Houve un consenso e hai ademais un punto de inflexión que creo que pode marcar, podería ou debería, logo non foi así, pero un antes e un despois, que é a aprobación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Eu participei na elaboración do Plan Xeral. Ese plan foi aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia e baixo un goberno do Partido Popular. Entón, iso supuso un consenso. E quen rompeu ese consenso? Pois o propio Partido Popular, coa entrada no poder de Alberto Núñez Feijóo. O primeiro paso para recuperar o consenso é tamén recoñecermos que hai un problema. O punto de partida do decreto do plurilingüismo, o de 2010, é que trata por igual tanto galego como castelán. Dalles o mesmo tratamento, e incluso o inglés naqueles centros que introducen esta lingua tamén como vehicular, non? Entón, dáselle o mesmo tratamento a estas tres linguas que ten cada unha delas unha posición social moi diferente, e unha presenza e un prestixio sociais moi distintos. E non só iso, senón que teñen diferente valor simbólico, identitario e comunicativo para os galegos e galegas. Que consecuencia ten que se lle dea o mesmo trato a linguas que teñen tan diferente situación social? Pois que ao final acabas reproducindo dentro do ensino as desigualdades sociais. Que os poucos nenos e nenas galegofalantes que chegan á escola son castelanizados en meses. E os nenos e nenas que pertencen a familias castelanfalantes acaban percibindo a lingua galega como unha lingua allea, case ao mesmo nivel dunha lingua estranxeira. Realmente estes nenos e nenas son logo libres de escoller a lingua na que queren falar? Para min esa é a clave, medidas compensatorias, nas que se priorice de alguna maneira o galego na escola para compensar a desigualdade social que ten o galego no resto de ámbitos.